tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Llegó al periodismo desde la literatura y en el periodismo encontró una nueva forma de relacionarse no solo con el lector, sino también con la realidad. Miguel Anxo Murado, al que ustedes pueden leer habitualmente en las páginas de La Voz de Galicia, ha recibido hoy el premio Fernández de la Torre en un acto celebrado aquí, donde nos encontramos en el Museo Santiago Rey Fernández de la Torre, que cada año acoge esta gran fiesta de La Voz de Galicia. Periodista, escritor, poeta, guionista de cine y de televisión, Murado de alguna forma nos reconcilió hoy a todos con el oficio, un oficio que él lleva ejerciendo exactamente 25 años. Miguel Anxo Murado, moi boa noite. Boa noite. Bueno, acabas de recoller o premio Fernández de la Torre. Para que valen os premios, Miguel? Bueno, os premios son, por suposto, un recoñecemento, son un acicate, como moitas veces se di, pero eu penso que para os que os recibimos, temos esa sorte algunha vez, son algo máis, son bueno, esa mostra de afecto, digamos, que sempre esperamos do público, polas cousas que escribimos, un escribe para eso, para comunicarse ca xente, e iso é unha resposta, digamos, solemne e preciosa, a verdade. Xornalista, guionista de cine, de televisión, escritor, traductor, poeta, con que oficio te quedas? No, escritor, todo eso é escritor. Escribir é escribir. Eu diría que escribir ni sequera é escribir. Escribir é pensar o que un vai escribir, é ver as cousas que un quere pensar para logo escribir. A min pareceme a profesión máis fermosa do mundo, sin desmerecer todas as demais, pero pareceme a máis fermosa do mundo precisamente por iso, porque o noso traballo realmente é intentar entender as cousas e explicalas, non que pode haber máis fermoso que iso. Bueno, como decía, Miguel Anxo Murado acaba de recoller hoxe, aquí en Sabón, o premio Fernández de la Torre, un currículum. Ti falabas do discurso de hoxe de 25 anos que hai desa primeira crónica que mandaches dende unha cabina, pero íamos tratar de lembrar, de facer unha pequena semblanza do noso convidado desta noite, co que temos a sorte de falar de vez en cando para que nos dé claves deste mundo tan complicado no que ás veces é difícil atopar as palabras xustas. Este é Miguel Anxo Murado. Unha pluma tan afilada como a precisa. Dicía Kapuscinski, un dos máis grandes do xornalismo internacional, que todo xornalista é un historiador, pero é que Murado é ademais un historiador, que é xornalista. Ese foi o camiño que emprendeu na capital galega, na senlleira Facultade de Xeografía e Historia, e que o ten levado até aquí, a ser o 58 galardoado co Premio Fernández la Torre. Polo medio presenciou a Guerra dos Balcáns ou a Segunda Intifada Palestina. Foi corresponsal para Oriente Medio en Jerusalén, traballando dende aló para a ONU e o goberno da Autoridade Palestina. Acumulou lembranzas e contounos a todos os galegos a que sabían as laranxas do outro lado do Mediterráneo. Unha vez en Gaza comín unha laranxa sentado fronte ao mar. No horizonte, os barcos da Mariña israelí pasaban tremendo no vapor caloroso da mañá e levantando ronseis dunha escuma branquísima. A laranxa pareceume moi doce. Cando penso en Gaza fago un esforzo por lembrarme daquela escena idílica e o sabor da laranxa vénseme inmediatamente á boca. A partir de agora, vaime custar máis traballo. Da súa man interpretamos, asimilamos, comprendemos, debuxando o escenario, trascendendo da foto, mergullándonos no necesario contexto, dende Siria ata Irán, os tempos do Brexit, os tempos de aínda non sabemos que. No ha habido un cambio sísmico en la sociedad americana, ni el triunfo de Trump obedece a un inesperado voto de protesta de la América profunda. Con eso no le hubiese bastado para ganar, ni Estados Unidos se ha vuelto racista o sexista de golpe. Cita ineludible parada obrigada das fines de semana en La Voz de Galicia. Sábado e domingo, puntualmente. Literatura e política internacional dende a originalidade, con brillantez. Sinais da paixón pola escritura e pola lectura. Esta mañana, al despertarme en un hotel de Michigan, un estornino se posó en el alféizar de mi ventana y me hizo recordar de repente que hace 400 años murió Shakespeare. Así son los pensamientos, se posan como los pájaros, y en este caso el pájaro mismo era el pensamiento, porque el estornino norteamericano, aunque no lo parezca, es una criatura eminentemente shakespeariana. Mais compartimos a honra, compartimos a Murado, con algunhas das meirandes cabeceiras do mundo, o New York Times, The Guardian ou a BBC, en galego, en castelán ou en inglés, dende lonxe e dende moi preto. Miguel Anxo, que está acontecendo? Que leva acontecendo dende o pasado venres día 13, cando tivo lugar ese atentado brutal de París? Bueno,
varias cousas. Eu penso que a máis importante é o cambio de posición de Francia. Well, absolutely. Obviously, that was in part self-delusion and in part an attempt to damage control. It's more of a political protest, akin to that of the Arab world, rather than what we're seeing, for example, in Greece. Xornalista, escritor, pero tamén guionista de cine ou televisión. Ese é Murado Home que abre unha fiestra de Galicia dende a que mirar o mundo. Bueno, Miguel Anxo, decíamos, 25 anos, contabas no discurso de recepción deste Premio Fernández da Torre, 25 anos na túa primeira crónica, mandáchela dende unha cabina telefónica, estos novos xornalistas, o mellor, parecelles que hai moitísimos anos máis, con monedas, estabas en Yugoslavia, e ali aconteceu o que ti describiches nese discurso como unha epifanía. Que aconteceu nese momento? Bueno, aconteceu que, aínda que a crónica fixena moi mal, era para a radio, saiume francamente mal, bueno, pensei, vin unha cousa que pouca xente viu esta mañá e acabo de contarlla, en este caso, a toda Galicia. E, bueno, dime conta de que encontrar aí unha profesión que me gustaba. Para un xornalista de creación, naturalmente o xornalismo é un oficio distinto, aínda que a materia prima é a mesma, é a palabra, pero para min en concreto o xornalismo deume algo que botaba de menos, que era o contacto ca realidade, o contacto ca xente, o contacto ca verdade. A verdade existe na literatura tamén, a literatura non é mentira, pero é outra forma de verdade, e esa outra forma de verdade eu atopei no xornalismo ese día e desde entón. Que diferencias atopas? Ti falas desa viaxe, ti empezas na literatura, digamos, e chegas ao xornalismo, habitualmente, ou é frecuente, ou hai moitos casos de xornalistas que fan a viaxe inversa. Que diferenzas atopas nos dous percorridos? Sí, efectivamente, normalmente é o contrario. De feito, na miña época empecé a escribir, había un certo prexuizo contra os xornalismos. Os escritores non querían ser xornalistas, querían ser literatos, se incomodaban moito se lles decía que eran xornalistas. Eu, en cambio, é curioso porque do xornalismo aprendín moito, estoulle moi agradecido, e, sobre todo, precisamente aprendín esa humildade que un non ten cando é escritor de creación, porque non pode tela, porque o escritor de creación realmente escribe sobre sí mesmo. En cambio, o xornalista ten que comunicarse, non ten máis remedio que pensar nos lectores constantemente. E a min como que me gusta precisamente a escrita, a escribir realmente. No xornalismo atopei a posibilidade de facelo moito máis acotío, moito máis constantemente. A outro ritmo, digamos. E ademais ter un público que responde a eso, e ademais responde no día, e ademais ten outra cousa fermosa o xornalismo, que as glorias e os fracasos duran un día, nada máis, polo menos os que escribimos para prensa escrita. E iso a min particularmente gústame moito. Esa frase de a exclusiva de hoxe envolve o peixe de mañá, non? Sí, efectivamente. Bueno, esa era unha cousa preciosa do periodismo en papel, que ata non hai moito estaba entonces nas gaiolas dos paxaros, envolvendo o peixe, efectivamente. Tapando as castañas, en algún servicio tamén, facendo de papel higiénico. A mí fascinábame eso, ler os titulares e ver o mellor que había un titular dunha noticia que parecía tremenda 3 meses antes e que ahora xa non tiña ninguna importancia. Bueno, falábamos desa cabina telefónica, das cousas que aconteceron tecnolóxicamente falando nestes 25 anos. Ata que punto a técnica está mudando o xornalismo, está influindo no xornalismo? Non sei se positiva ou negativamente, supoño que positivamente moitas cousas. Non, sempre, a técnica sempre estuvo empurrando o xornalismo desde o principio. As máquinas de escribir no seu momento era unha cousa que a xente decía, pero que vamos facer aquí con todo este ruido, por exemplo, os redactores daquela época, cando empezaron a máquinas, dice, con este ruido é imposible traballar, etc. Logo chegaron os ordenadores, desapareceu o ruido, e ao mellor as redaccións perderon algo con ese ruido, pero gañaron moitas outras cousas. Si, efectivamente, cando eu empecé no xornalismo non había prácticamente teléfonos móviles, non había ordenadores, non había internet. Quizá iso que eses medios nos aportan é unha inmediatez moi grande, pero que hai que ter cuidado con ela, porque existe a idea, penso eu, equivocada de que o xornalismo é a primicia, e a primicia é unha parte pequena do xornalismo. Eu creo que o xornalismo ten que ser reflexión, senón non é nada. Por eso os novos medios non sustituyen o xornalismo, porque os novos medios o único que nos dan son primicias. Sustituyen o mellor as axencias de noticias nalgúns casos, pero o xornalismo non son as axencias de noticias só, e moitas outras cousas. Cal é a túa relación ca tecnoloxía? Prestidiches, por exemplo, do papel, do bolígrafo? Non. Eu fun un entusiasta
inicialmente dos novos medios, e logo fun dándome conta de que, bueno, de que ese tecnooptimismo é unha equivocación. As cousas, por o feito de ser novas, non son mellores, hai que valoralas, todo novo aporta algo, pero hai que poñelo no seu lugar. Non, eu, de feito, volvín a escribir moito máis a mau. Porque o proceso é diferente o proceso... É diferente, eu creo que o ritmo da escrita a mau é o ritmo dos pensamentos, mentres que cando un escribe no ordenador, e te escribo moitas veces directamente no ordenador, digamos que non está reflexionando sobre o que escribe, simplemente o seu cerebro, o seu subconsciente lle está dictando, por decirlo así. Entonces, é útil para moitas cousas, xa digo, escribo moitas cousas directamente, pero hai outras que quero escribilas a mau para lelas eu mesmo mentres estou escribindo. Bueno, Miguel, o gran terremoto informativo dos últimos tempos aconteceu hai uns días en Estados Unidos, esa victoria de Donald Trump, moi pouco pronosticada por algúns, aínda que nos últimos días a cousa parecía que apuntaba ao que finalmente aconteceu. Escribiches moitas cousas xa na Voz en relación con Donald Trump, pero unha especialmente na que decías, bueno, tranquilos, tampouco pasa nada gravísimo, non? Hai motivo realmente para estar, bueno, moderadamente tranquilos? Por que estás moderadamente tranquilo, quero dicir? Bueno, porque eu son moderado na miña maneira de ser e intento serlo. Me parece unha actitude mellor e, sobre todo, para xulgar a realidade hai que facelo cunha certa calma. É dicir, a alarma non é unha boa plataforma para reflexionar sobre as cousas e para entendelas. Xa só por eso é mellor estar tranquilo. E tamén hai outra razón pola que é mellor estar tranquilo, e é que estar nervioso non sirve para nada, non arregla absolutamente nada. Home, eu creo que, digamos, hai que estar moderadamente preocupado, ou preocupado, realmente, con Trump. Non polo feito de que teña ideas extremistas, eso é preocupante, pero para min o máis preocupante é o feito de que de Trump non sabemos casi nada. Realmente nunca foi político e iso é para min o máis preocupante, a incertidume. Pero hai que ver, hai que esperar e ver por onde sae. De momento os sinais que manda son contraditorios. Evidentemente vai ser unha presidencia moi escorada a dereita, unha dereita dura, eso é indiscutible, pero iso que gañou as eleccións, esa é a realidade. Pero, por exemplo, dentro de 2 anos hai as que chaman midterm elections, nas que se renova boa parte das cámaras. Aí, por exemplo, poden os republicanos perder control das cámaras, eso cambiaría completamente as cousas. Hai logo a lógica do pragmatismo, hai moitas cousas para pensar que o sistema, o chamado sistema, que efectivamente existe, pero non é malo absolutamente para todo, ten esta cousa boa, e é que tende a estabilidade. E un extremista de calquera signo, sempre o sistema tende a leválo a unha norma, e iso creo que pode pasar. O feito das chamadas que fixo hacia Europa, nada máis resultar elexido. Esta chamada a Le Pen, esa convocatoria con viaxe incluído de Nigel Farage, esa chamada a Putin, inquieta isto ou non? Eu penso que son eles os que chaman a Trump, pero bueno, son xestos provocadores que en si mesmos non teñen ninguna importancia, porque a provocación é unha linguaxe que é retórica. Este home é un provocador, veremos se sigue sendo un provocador. A min eso non me preocupa tanto como as decisións que tome realmente. Nos populistas, unha cousa sempre é a retórica e outra cousa é a realidade, van moi separadas. Entón, hai que ver que significa iso. O acercamento, por exemplo, a Rusia a Putin non me parece mal. É dicir, cando era a Guerra Fría, estábamos todos desexando que houbera un acercamento. Eso non é malo. Outra cousa é, naturalmente, se Trump decide abandonar, por exemplo, a Europa ou a OTAN. Pero eso penso que é imposible. O sistema internacional, antes falaba do sistema, o sistema americano, o sistema internacional é aínda máis forte e aínda tende moito máis estabilidade. Estados Unidos é típico que os presidentes americanos se presenten como illacionistas nas eleccións, porque eso gusta e esos americanos moito. Na realidade, despois, George Bush presentouse como illacionista e logo fixo máis guerras que a ninguén. Ao final, a realidade empurra aos Estados Unidos a tomar parte nas cousas do mundo. Esperemos que non, da maneira que George Bush. Coñecemos mal os europeos a Estados Unidos, a pesar de que é un país cunha influencia cultural, política, etcétera, notabilísima, tendemos a facer un reduccionismo excesivo en relación con Estados
Estados Unidos? Sí, ese é o paradoxo, porque nós vivimos na cultura americana. Hai quen di que todos somos ciudadanos americanos de alguma maneira. Non é certo. En realidade, o que somos espectadores de Estados Unidos. Presenciamos a súa cultura, coñecemos as súas cidades máis famosas a través do cine. Cando un vai ali, todo é coñecido, parece que está volvendo á súa casa máis que indo a un sitio tal. Pero a realidade é que non nos poñemos na súa pel nunca. Hai un antiamericanismo de fondo que é un pouco que non axuda a entender a realidade. Hai cousas moi boas en Estados Unidos. E o que pasa é que, curiosamente, parte do noso antiamericanismo, que é unha cousa casi generalizada, en España moito máis, parte dese antiamericanismo procede dos propios Estados Unidos, procede precisamente desa cultura americana que proxecta unha autocrítica feroz, normalmente, e que nós moitas veces tomamos como algo alternativo cando en realidade así pensan moitos americanos. Entón, eu creo que deberíamos de ser un pouco máis tolerantes e máis sensatos. Este é un momento malo para ser simpatizante dos Estados Unidos, pero eu creo que todos, eu me incluyo, caemos moitas veces excesivamente no antiamericanismo. Claro, porque moita xente se pregunta a estas horas, é unha pregunta moi tópica nestes últimos días, como é posible que ese país que hai 8 anos apostou por un negro como presidente de Estados Unidos, ese mesmo país 8 anos despois aposte por un botarate como Donald Trump. Pois é o mesmo país, é o mesmo país. Casi a mesma estrutura de voto, é que prácticamente non hai diferencia. Realmente non máis xente apostou por este botarate, como te dis moi ben, senón menos xente apostou por Hillary, que ten os seus problemas. É dicir, naturalmente, con un tipo como Trump na carreira electoral é fácil olvidarse do outro candidato, pero a outra candidata tiña moitas cousas moi malas, moi problemáticas. En termos, por exemplo, da paz mundial, era un perigo o maior que Trump, porque realmente é un activista, unha belicista notable, non? Entón, pois sí, bueno, Italia, que é un país, o país da cultura, vivimos na cultura americana, pero eu creo que vivimos aínda máis na cultura italiana, sen sabelo, votou a Berlusconi, tivo a Berlusconi durante 20 anos, non? En fin, a política non é o mesmo que a cultura nin que a sociedade, e logo tamén hai casualidades. Eu creo que este ano era casi inevitable que gañara un republicano. Cando se presentou un republicano como a Trump, moitos pensamos, bueno, non, este republicano non vai gañar, pero ao final, pois a xente non ve o que nos vemos. Nós, o mellor, nos medios nos obsesionamos cas declaracións, cas palabras, cas retórica, e logo o votante, pois, vota en función dos prexuizos que non teñen nada que ver con iso. Claro. Parece que vimos os tempos das incertezas, falamos da victoria de Donald Trump, antes aconteceu o do Brexit, tampouco pronosticado de un xeito evidente casi por ninguén, o referéndum de Colombia, en fin, unha serie de cousas que están indicando que a opinión pública, unha parte da opinión pública polo menos, se move por territorios diferentes que mesmo os medios de comunicación non somos quen de rexistrar. Por exemplo, vamos a vir a Europa. Contemplas a posibilidade de que Marine Le Pen gaña as eleccións francesas? Calquera se atreve ahora a decir nese tempo que de non. incertezas, claro, nese tempo de incertezas o que fai. O sistema electoral francés faino moi difícil. É dicir, é máis difícil que o de Trump. De feito, Trump non gañou votos. Gañou as eleccións, é lexítimo, pero non gañou votos. É dicir, é o sistema electoral americano que lle permitiu realmente ser presidente. En Francia, o sistema electoral xoga moi en contra de Marine Le Pen. Agora ben, que sabemos, é dicir, o futuro non o coñecemos. Imos facer esa posibilidade, imos plantear esa posibilidade. Que sucedería se gaña Le Pen en Francia? Sería realmente un terremoto, sería moito, na miña opinión, moito máis significativo que a victoria de Trump, que a victoria de Trump, dentro do que cabe, queda dentro dun sistema bipartidista norteamericano, etc. A victoria de Marine Le Pen realmente cambiaría o panorama político en toda Europa. Eu creo que a Unión Europea, por suposto, seguiría existindo, a Unión Europea vai seguir existindo sempre, pero quedaría a baleira de contido en moi pouco tempo. Brexit máis isto realmente casi o fin da Unión Europea como proxecto de unidade europea, como zona de libre cambio, etc. Eso vai seguir existindo, pero realmente sería moi grave, e ademais é grave porque Francia está no euro, eso xa é son palabras maiores. Palabras maiores, nós tamén estamos no euro, sería moito máis preocupante. Falaba estes días Pepe Mujica, que estaba por aquí de viaxe, que o péndulo da historia vai nos dar bastantes dores de cabeza nos próximos tempos. Eu non sei se decías, eu son tranquilo, non vale de nada por ser histérico nestes casos, pero tes esa percepción que nestes momentos o péndulo, nesta parte do mundo, hai partes do mundo nos que o péndulo sempre está ubicado no mesmo sitio, pero hai un péndulo que vai cara a un sitio que saberemos como é?
Sí, na democracia é eso, a democracia é pendular, inevitablemente pasamos non sempre dun extremo, pero dun lado ao outro, e isto é así. Eso non quere dicir que non exista o progreso existe, o que pasa é que o progreso eu creo que ten pouco que ver ca política, xa sei que esta afirmación resultará un pouco extraña, pero eu creo que o progreso non o causan os políticos, máis ben van a remolque del, que é a sociedade a que cambia dunha maneira natural e casi sin pretendelo, cousas que son conquistas e que están ben permanecen, e incluso cando ven un político involucionista, só involucionista en certas cousas, sempre queda algo. E, bueno, estamos vendo con Trump que vai ser así, non digo que vai a deixar todo como Obama, pero xa hai cousas que el se dá conta de, no, isto si quito isto é un desastre, vou non deixar. Entón, a sociedade avanza non gracias á política, non a pesar da política, senón ao lado da política. Ao lado da política. Tes escrito que, lamentado, un certo despotismo ilustrado do presente, un certo divorcio entre unhas clases intelectuais que tenden a despreciar o que está ao seu alrededor. Como esta teoría? O sea, existe ese despotismo ilustrado nestes momentos, a pesar de que oficialmente somos democracia en algúns países? Penso que sí, penso que hai, de feito, un novo despotismo ilustrado que parece o do século XVIII. Existe tamén un novo xacobinismo, por decirlo así, que é o dos novos medios, o das redes sociais, etc. Son dous extremos. De repente parece que o que chamamos o periodismo tradicional foise facendo máis petulante, parece que somos os que sabemos todo, non aceptamos, pois eso, que alguén poida votar a Trump, unha cousa que non nos guste e outra que o consideremos unha monstruosidade incomprensible, etc. Algúnha razón ten que haber, nos temos a obriga de intentar entendelo. E por outra parte temos as redes sociais que son un novo xacobinismo, unha cousa incontrolable, unha masa que quere destruir todo, que quere tomar o Palacio das Tullerías a toda costa e sin pensar nas consecuencias de nada. E realmente ese divorcio creo que é o que está creando tensións que levan pois eso, estas distorsións políticas, a estas crises, que, bueno, poden ser pasaxeiras, pode ser que encontremos algo común, encontremos algún tipo de entendemento entre estas dúas maneiras de entender a explicación da realidade. Desde logo penso que, por exemplo, no Brexit, isto teño moi claro, porque o seguín moi de cerca na prensa británica, foi excesivamente agresiva a favor de permanecer, e moita xente que o mellor estaba dubidando sentiuse insultada. Eu creo que debemos baixar todos o tono da conversa un pouco. Non podemos usar palabras como fascismo ou como comunismo ou incluso como populismo ou racismo, etc. desa maneira tan... Porque, ademais, o que facemos é desgastalas e logo non teñen ningún significado. Bueno, estamos falando de xornalismo, estamos falando de política nacional e internacional, fuches corresponsal de guerra nos Balcanes, en Jerusalén, en Gaza, algúns dos territorios nos que teñen acontecido cousas importantes. Hai nestes momentos, como consecuencia da crise dos medios de comunicación, un problema ca cobertura da política internacional? Quero decir, hai sitios no mundo nos que non sabemos o que está acontecendo? Bueno, eso sempre foi así. Bueno, non fui un reporteiro de guerra, fui un xornalista en algúns conflitos, pero digamos que o reporteiro de guerra é un personaxe moi característico da profesión. Eu coñezos, tratei con eles, pero realmente non me podo considerar nesa tribo. Sí, bueno, parte da crise do xornalismo é que, pois, todos sabemos que tamén pola existencia dos novos medios vanse reducindo o corresponsal, que é o que eu realmente fun, xa casi non existe. Pero que consecuencias vai ter isto? Pois ten moitas, porque realmente as cousas hai que estar ali para entendelas e hai que estar nunha certa disposición, é dicir, non é o mesmo ter a un colaborador que traballa, un freelance a peza, pero malvive, etc., que ter a un correspondente que realmente está ali en boas condicións, pode entrevistar. Ten, ademais, o prestixio que tiña o correspondente, que era casi como un embaixador, cando eran medios minimamente importantes, podía entrevistarse co presidente, ca primeira ministra, ca ministra, co ministro, etc. Estáse, de alguna maneira, o xornalismo internacional é demasiado dependente dunha precariedade, E logo, a reflexión sobre a política internacional pois resíntese naturalmente. Por exemplo, moitos fallos que cometemos na análise veñen de que a materia prima que nos proporcionan os que están sobre o terreo pois non é boa. E logo está o problema tamén da perigosidade. As guerras sempre foron, os conflitos sempre foron perigosos para a prensa, pero agora son moito máis, porque existe a idea, penso que equivocada, de que os medios son moi importantes, que poden decidir o futuro dun conflito. Eu penso que non. Que dou demostrado nestas eleccións que tampouco. Hai un
gran exageración, a prensa poderosa, pero non tanto como pensamos. Ninguén ten todo o poder do mundo, non? Entonces, os xornalistas cada vez máis son as víctimas dos conflictos, cada vez máis difícil cubrir. De todas esas corresponsalías, de todas esas coberturas, profesionalmente, cal foi a que viviches con máis intensidade? Polo que estaba acontecendo, polas circunstancias que se deron, cal foi? Bueno, é distinto. A miña experiencia de Yugoslavia foi máis intensa porque era a primeira vez, eu era novo, realmente para min foi descubrir un mundo foi a máis duro. O cámara que traballaba comigo morreu, é dicir, era unha guerra moi violenta, morreron moitísimos xornalistas, moitos foron feridos, era moi duro, moi intenso e, claro, apasionante tamén, en algún sentido. Pero a cobertura de Palestina foron 5 anos da miña vida, todos os días estando ali, e ademais eu deses anos 2 estiven traballando para as Nacións Unidas, entón coñecía moi ben o país, tiña moitos amigos nos dous bandos, era casi, en algún momento, como se fora unha guerra no meu propio país. Entón, eso é moi particular. E ten solución ese conflicto? O problema é que o que hai agora é xa o conflito rematado. Este é o gran drama e o gran secreto que naturalmente decilo é duro porque é decir que casi non hai esperanza, pero realmente o que se nos fixamos non hai un avance, non hai un progreso. A única progresión é unha maior colonización de Cisjordania, pero realmente as iniciativas de paz son diversións que o que fan é perder o tempo e realmente nada do que se fai funciona. Ao final impónse a inercia do poder e o poder está só dun lado, casi completamente, e son desgraciadamente pesimista como son, como é, eu creo, casi toda a xente que traballa. E como de frustrante eso, Miguel Anxo? É moi frustrante, é moi frustrante. En que lugar sitúa, vou poñer un pouco así profunda, o ser humano? Un conflito desa natureza, cos anos que leva transcurrindo, ca situación na que se atopa nestes momentos? Bueno, pois, é curioso, eu diría unha cousa conciliadora respecto a eso. Pois sí, dinos que o ser humano é injusto por natureza, pero tamén que o ser humano non é consciente do injusto que é moitas veces. E inventa coartadas, explicacións para xustificar a injusticia que lle convencen e que realmente as cree sinceramente. Entón, créase o problema dun conflicto no que os dous bandos creen sinceramente ter a razón. Entón, non hai tanta culpabilidade como pensamos, non hai tanta maldad como pensamos, polo menos esa é a miña conclusión vendo conflictos, non só estes, non moitos outros, que moitas veces temos esta idea do ben e do mal tan exagerada. A maior parte da xente que comete injustizas non se dá conta. Este é o problema. E, ademais, é moi difícil explicarlo porque somos moi hábiles en xustificarnos a nos mesmos, en buscar explicacións, en inventar analoxías, bueno, eso é así, desgraciadamente. Miguel Anxo, entre as moitas conexións que lembro aquí no Vía V, lembro unha na que decías que a política nacional, as políticas das nacións democráticas están establecidas a partir de determinadas regras, máis ou menos fixas, máis ou menos coñecidas, máis ou menos respetadas, pero que a política internacional era outra cousa. Aí estamos nun mundo máis parecido á selva. Cales son as regras desa política, se que as hai? Sí, os teóricos da política internacional chaman eso a anarquía internacional. Non anarquía non no sentido de anarquismo, senón de que non hai regras. Sí, é así, dentro dunha fronteira recoñecida, a lei funciona moi ben porque o Estado ten medios para facela cumplir e os cidadáns cumplen esas normas. Naturalmente, ás veces non as cumplen, pero son sancionados. No mundo internacional non existe isto. Existen, naturalmente, leis internacionais, pero esas leis internacionais non hai ninguén que as poida impoñer de maneira imparcial. O que pasa é que as grandes potencias poden impoñelas se queren e se queren non. E esa é a realidade. A realidade é que ese é un mundo asimétrico completamente en no que únicamente se cumplen as regras cando existe un certo consenso dos poderosos. E ás veces dos poderosos e os que non son poderosos se están de acordo con eles. Entón, pois sí, se pode armar unha coalición internacional para intervir no ano 91 en Irak, pero non se pode facer o mismo para intervir en Ucrania ou para intervir en, eu que sei,
no seu momento en outro conflicto no que fora Estados Unidos e non Rusia o interesado. É dicir, son regras que existen, pero son máis unha aspiración que logo unha realidade práctica. E iso é importante entendelo, e desgraciadamente non é fácil pensar nun sistema que non sexa así. Dependemos da benevolencia dos poderosos. No terreo internacional, no terreo nacional, a lei, nas democracias, por suposto, as leis sí que se cumplen. Escrito en cafeterías, é un dos teus libros. Sigues escribindo en cafeterías? Sí, eu sempre escribo en Que cafeterías. teñen os cafés? Bueno, para min, sobre todo, que non estou na casa onde me distraen os libros, que fai, pues, estou escribindo, de repente me acordo algo, empezo a mirar e xa me perdo cos libros. Entonces, na cafetería, un ten que estar aí sentado, non pode... Entonces, eso é o que me gusta. E ao mesmo tempo, aínda que hai distraccións, non son distraccións moi grandes, pode un parar de vez en cando, observar a xente, ver o que fai, bueno, un toma algo... E ten ademais a sensación como que está de vacacións. A min gústame moito, desde hai moitísimos anos escribo nas cafeterías, e sí, é o meu Sempre nas despacho. mesmas ou hai descubrimentos tamén? Hai descubrimentos, pero bueno, teño sitios preferidos. Eu vou moito a unha en Madrid que resulta que puxen outro día a televisión e era onde estaban entrevistando a Pedro Sánchez. Que casualidade que escolleu, sí, que escolleu a cafetería a que vou. É unha cafetería importante, entón estades ali... Bueno, non sei. Escribes en 3 rexistros lingüísticos, galego, español e inglés, e dentro do inglés, ademais, para medios británicos e medios americanos. Cada idioma representa un xeito diferente de contar as cousas? Non de contar as cosas, pero sí da maneira... Sí, eu noto que son un escritor diferente, sobre todo en inglés. Castelán e galego, que son os meus idiomas maternos, os dous, non é tan distinto. Ainda que tamén, porque, bueno, sobre todo o escritor, gustanlle certas palabras, certas expresións. Eu, por exemplo, pois eso, penso un poquinho máis retórico en galego que en castelán, porque, claro, o galego é unha lingua que para escribila hai que aprendela. Que falaban meus pais non serve para escribir, unha lingua oral. E en inglés son aínda moito máis retórico, porque é unha lingua, claro, que aprendí de adulto, e gústame moito, e disfruto moito dela precisamente por iso, porque aparte do placer de escribir, está o placer de intentar superar ese límite que supón escribir noutro idioma. Disfruto moito, pero noto que efectivamente son un escritor bastante máis británico, digamos. Sí, pero decía que é diferente, non? Escribir en inglés para un medio, para The Guardian, que escribir para The New York Times, non? Totalmente diferente, porque o estilo de xornalismo é completamente distinto. Cousa que te podes permitir nun xornal non te podes permitir noutro, non? O humor, por exemplo, a ironía, o sarcasmo, está vetado na prensa norteamericana. É moi interesante, eso di algo bo tamén, algo interesante da sociedade americana. A sociedade americana é moi directa, como todos sabemos, coñece un americano, é unha cousa que lle sorprende os sinceros e directos que son. Para eles, a ironía é como unha cousa de superioridade, burla, non lles gusta o sarcasmo, parecelles que iso é desagradable, etc. Os británicos son totalmente distintos. Pois isto para un galego é complicado. Sí, efectivamente. Os británicos son distintos, os británicos todo o contrario, porque son tamén pouco peculiares, entonces gustalle esas bromas, os xogos de palabras, etc. Sí, escríbese distinto. Miguel Anxo, que visón teñen nestes momentos de España fora de España? Bueno, teño unha visión, por unha parte, anacrónica, no sentido de que hai uns mitos de España que siguen aí, porque funcionan, porque os mellor os alimenta o turismo, etc. A idea, por exemplo, pois España como un país apasionado, heroico, por exemplo, para os británicos cultos, a Guerra Civil sigue sendo un referente, non hai maneira de explicarlles que Franco morreu hai moitísimos anos, siguen pensando que casi todo o que sucede en España é asombroso porque hai pouco había unha ditadura. Non hai pouco, non hai. Franco morreu cando tiña 10 anos, xa pasou moito tempo. Hai esa idea, pois, do sol, de tantos británicos que veñen a España non só a pasar as vacacións, senón tamén a vivir. E logo, por outra parte, hai unha idea moderna de España moi positiva, realmente, é moi positiva. Pásame moitas veces que... A pesar da crise económica, do que aconteceu últimamente. A pesar da crise económica, a crise económica foi un momento malísimo, pero era moi intencionado políticamente, é dicir, porque eu lembro cousas no New York Times, por exemplo, terribles, non? Reportaxes aqueles dos contenedores de lixo, bueno... Porque era tirar contra a Unión Europea, contra o euro. Eso era unha maneira de tirar contra o euro. Utilizouse España como, de feito, moitos
escribimos na prensa estranxeira para tratar de corrixir esa impresión, explicar que efectivamente tiñamos unha crise económica moi grave, pero, primeiro, que non tiñamos a culpa nós, que en realidade isto era unha consecuencia da crise global. Que en parte crearon os americanos. Que en parte crearon os americanos, e que, ademais, non só, tamén os alemáns, é dicir, o feito de que chegaran todas esas remesas de cartos aos bancos do sur, etc., esa inversión excesiva, esa burbulla. E, ademais, que íbamos a ir dela, é dicir, que realmente era un ciclo e que non tiña nada que ver ca pereza, esta idea de que había baixa productividade en España. Non, a productividade española é moi alta, é máis alta que a dos propios alemáns, en realidade. Non? Ese tipo de idea, pero eso era intencionado políticamente, non? Penso que viña dun segmento moi particular do xornalismo económico. Falamos da idea de España fora, ti vives en Madrid, cal é a idea de Galicia en Madrid nestes momentos? Tendo en conta, ademais, que hai un presidente do goberno galego. Sí, é curioso porque eso se repite unha e outra vez. El mesmo tira de moito tópico, para explicarse a sí mesmo. Pero claro, eu, despois destes anos, acabo dándolle a razón, é que un resístese sempre aos tópicos, porque dice, non, porque isto é un estereotipo, sempre estamos co mismo, os galegos que nin suben, nin baixan, tal. Pero logo, realmente, sendo xustos, un ve que eso forma parte do estilo do presidente do goberno e que lle funciona moi ben. Entonces, un di, pois, o mellor o tópico ten algo de verdade, ou ten moito de verdade. E aparte deso, aparte desa cuestión, a imaxe é boa. Eu, un libro que escribín sobre a miña idea de Galicia, decía que pasou dunha galegofobia tremenda que habían hai séculos a unha galegofilia. Os galegos caemos ben, hai unha simpatía, pois os galegos, os asturianos, hai varios povos da Península Ibérica que por distintas razóns caemos ben en principio, a menos que fagamos algo para desmentilo, temos de... E logo, naturalmente, os éxitos empresariais concretos en Galicia, que están na mente de todos, non hai que mencionar as marcas. Iso, por exemplo, dá unha idea de modernidade. É dicir, a xente entende que en Galicia sempre pasa algo interesante. Falamos de Galicia, estamos falando de Rajoy, pero aquí hai un presidente que se chama Feijóo, que tamén ten unha singularidade, o único que ten maioría absoluta nestes momentos, en todo este panorama no que as maiorías absolutas están moi buscadas. Eu non sei se iso tamén está proxectando a Galicia na consideración que se ten en Madrid da política galega. Esa parte, precisamente, eu creo que é a que entenden peor en Madrid, a política galega. De feito, hai anos, cando houve aquí un pequeno terremoto político, creo que foi nos anos 80, falábase da empanada gallega, decíase, en Madrid. E agora, eu creo que sigue habendo a capacidade de análise da prensa de Madrid respecto de Galicia é pobre, non se entenden os matices, as cousas. Noutras palabras, da victoria de Feijóo, o único que importaba era se iba a suceder a Rajoy ou non. E ese é un elemento da cuestión, pero non é un elemento que teña que ver con Galicia. Da cuestión de Galicia tampouco se entendía, por exemplo, que as mareas non son Podemos, tampouco, é dicir, esa falta de matices, que moitas veces incurre Madrid, pero eu supoño que agora analizar non somente Galicia, sino outros territorios, non? Tamén. Non, Andalucía está moi ben estudiada, pero, por exemplo, Euskadi, sí que están os matices incorporados? Eu penso que sí, por razóns obvias, había moito interés, e desarrollouse toda unha, digamos, euskadología, xa non digamos catalonología, tal, que sí que... Pero Galicia, non, Galicia ten esa sorte, desgraza, está un pouco illada e non gusta, pero non sempre se entende ben. Ten esa ambigüedade que ao final é un pouco galega tamén. É dicir, Galicia non sabe se sube ou se baixa. Sempre aportando, de todos os xeitos, moitos políticos á política española. Por qué? Moitísimos, ademais, históricamente, na restauración falábase de los inevitables ministros gallegos, porque sempre había ministerios que estaban prácticamente exclusivamente reservados para galegos. Eu creo que ten que ver porque Galicia ten unha serie de peculiaridades xeográficas e de poboamento que fan que sexa necesario unha clase que son, o que en algún casos deriva en caciques, en outros casos deriva en conseguidores, é dicir, é unha boa, é necesario, hai unha clase de intermediarios, vamos a chamarles así, na política galega históricamente, que dan políticos moi hábiles na xestión.
Entón, eso sempre se valorou moito en Madrid, e eu creo que esa é unha das razóns. Galicia sempre dice que exporta élites. E é verdad, eso é unha cousa que se pode comprobar mirando o rexistro dos distintos gobernos. Neste libro sobre a túa idea de Galicia, falabas que a concepción que hoxe temos de Galicia moi recente, falabas desa época na que realmente Galicia estaba superpoblada, que de algún xeito Galicia, os galegos éramos os subsaharianos, creo que é unha expresión que te utilizaches no sentido de que éramos moitos e traballábamos nos peores oficios. Era así? Bueno, se dixen eso, unha Sí, sí. exageración, pero desde logo éramos a Irlanda, digamos, a Irlanda de España, sí, era bastante pobre, sobre todo superpoboado, efectivamente, de aí que unha Que isto serie... parece increíble, non? Nestes momentos, porque o tópico justamente está instalado no contrario, non? Bueno, Galicia sigue estando superpoboada por zonas, por exemplo, a parte a costeira de Pontevedra, das máis poboadas de Europa e do mundo. O que pasa é que o reparto é desigual, cada vez máis desigual. Eso é moi preocupante, eu creo que é unha das grandes asignaturas pendientes da política en Galicia, tratar de parar esa... Porque non é unha boa cousa que todo o mundo se vaya a vivir a ese eixo atlántico. Sí, o pensar que, claro, agora o que temos é o envellecemento da poboación, que é un fenómeno diferente, non é exactamente o mesmo que o despoboamento. Xa non hai esa emigración feroz que había ata non hai moito tempo, algúns recordamos aínda cando ese era o gran problema de Galicia. Pero bueno, o envellecemento da poboación é dramático, efectivamente. Miguel, hai un fenómeno en Galicia de uns anos que é o Camiño de Santiago. Eu non sei se que idea tes ti de como pode acabar influindo isto a Galicia e como pode influir a imaxe de Galicia fora, porque estamos falando dun fenómeno millóns de persoas que cada ano chegan aquí convidadas por un mito, digamos, non? Sí, bueno, é fundamental para a imaxe de Galicia, tanto que casi morre de éxito, demasiada xente xa, realmente, e fixo de Galicia, pois, unha cousa importante, e claro, a xente entra andando en Galicia, poucos sitios, a poucos países, a xente entra andando, normalmente un chega a un aeroporto, unha estación de tren, ou va co coche, etc. Eu creo que Galicia é o país peripatético de Europa, en ese sentido, a xente o camiña. Eso é moi importante, porque a xente ve o que realmente é o mellor de Galicia, que é a súa paisaxe. As vilas, algunhas están moi ben, outras... Manifestamente mellorables. Non, eso é outra asignatura pendiente, pero fai que a xente teña con Galicia, a xente que ven facendo o Camiño de Santiago, unha relación máis íntima que pode ter casi con calquera outro país europeo. Iso é un capital enorme. Problema, que claro, queda demasiada xente e logo que queda reducida Galicia a esa experiencia. Parece que Galicia é un sitio no que un se cansa andando e tal, etc. Non, habría que tratar de estender un pouco máis a... Bueno, pues precisamente estivemos en Compostela preguntándolle a xente por nocións básicas de política internacional. Un dos tópicos tamén que ten que ver con Estados Unidos, esa historia de sempre, non saben ubicar a España no mapa. Gustaríame saber se aquí en España moitos saben ubicar no mapa, pues non sei, algún estado de Estados Unidos. Un test sinxelísimo que deu este resultado. Lo hemos visto recientemente con las elecciones en Estados Unidos. La política internacional cobra cada vez más peso en un mundo globalizado, pero ¿sabemos realmente lo que pasa más allá de nuestras fronteras? Hoy les proponemos un pequeño test sobre política internacional. ¿Cuántos países forman a Unión Europea? No sei, entre 20 e 30. 23, 24. 20. 27. 28. ¿Qué es el Daesh? El Daesh no lo sé. El Estado Islámico, eso es terrible. Pois tampouco lo sé. Pois é un nome europeo que se lle dá ao ISIS. ¿Cuántos estados tiene Estados Unidos? 54. 52, me parece. 42. 50 y algo, ¿no? A 50. Los presidentes europeos. Bueno, pues aparte la Merkel, el francés, que tampoco me acuerdo del nombre. Mariano Rajoy. François Hollande. Putin. Hola. No. Merkel. Bueno, si contamos a Rajoy ahora. Hollande. No tiene moneda euro. Suecia, Austria o Grecia. Suecia. Y me temo que Suecia. Parece que me suena a Austria. Suecia. El 11S. ¿2001 sería? O 2006. En 2001. El último de la paz. No sé si fue el ANAM
No, el que fue el secretario de Estado de la ONU, no. No, Obama. O presidente colombiano. Este ano deron yo ao presidente de Colombia, Juan Manuel Santos. Está China. China, non ser esto. A India, vale, este de aquí. A India, por aquí abaixo, non? El piquito ese. Alemania. Alemania, este de aquí arriba. Por arriba. Irán. Bueno, Eso estará por aquí. en esta zona, pero no sabría. No, esto es Arabia, está. Irán, Este de aquí. Este de aquí. Siria. Siria. Vamos a ver, temos Egipto aquí. Este pequeniño de. Siria anda por aquí. y Siria estaría aquí, ¿no? Bueno, que nota lles poñemos, así en xeral? Moi boa, moi boa. E ademais, é unha cousa importante ver que non só que a xente está enterada, sino que ata cuestións xeográficas, é dicir, a localización dos mapas, etc. É importante. Home, moitos dos conflitos, das cousas que pasan no mundo non nos afectan tan directamente como pensamos, pero é importante telas en conta incluso neses casos, cousas, países pequenos que non coñecemos, etc. É importante porque moitas veces son como experimentos de cousas que nós podemos logo aplicar nos nosos propios países. É importante por eso porque moitos países son distintos, teñen ideas distintas, dan ideas para os demais. Non é únicamente a cuestión, porque moitas veces a política internacional queda no xogo do poder, nos conflictos, nas guerras, etc. O seu voto, por exemplo, de menos máis coñecemento sobre África, sobre as cousas que pasan ali, que non son todas malas, non son todas guerras nin epidemias, hai moitas outras cousas. Bueno, non, moi ben. Bueno, o do Daesh é fácil que, porque claro, ten tantos nomes. Tantos nomes que casi non o saben nin eles. Claro, ese temos un problema, os xornalistas, porque hai como 5 maneiras de referirse. Cal é o punto máis preocupante nestes momentos, no contexto internacional, Miguel Anxo? Depende Depende. que entendamos por preocupante. O máis grave que está pasando é a guerra de Siria, eu creo, sen ninguna dúbida. Eso é moi grave. Ademais, bueno, incluído Irak, que está tamén aí. En realidade, todo o Oriente Medio está nunha situación moito peor do que cando se decía que o Oriente Medio estaba moi mal, ahora está moito peor que nunca. Yemen, por exemplo. Como consecuencia deso, xa para rematar, todo o asunto dos refuxiados que ten que ver ca Unión Europea, esa incapacidade que estamos tendo para dar resposta a un asunto desta envergadura, farase dun movimento de persoas por Europa casi semellante ao da Segunda Guerra Mundial, que consecuencias vai ter eso, a incapacidade para xestionar este asunto? Moitas veces aquí falamos de que relación ca realidade con Europa van ter eses rapaces que están hoxe vivindo en campamentos de refuxiados en determinadas condicións e tendo a sensación de que non están sendo atendidos, digamos, por esa Europa a que chegaron para poder sobrevivir. É que é un problema porque temos unha Europa, a resposta de Europa é unha mestura de cousas extremas, dos dous extremos. Por unha parte, hai unha xenerosidade que non podemos esquecer deso. Europa recibiu xa 2 millóns de refuxiados nestes últimos meses, neste ano e medio. É dicir, non é verdad que tampouco se acolla aos refuxiados en absoluto. Hai unha xenerosidade, pero por outra parte hai o desexo de cortalo radicalmente por parte de outra. E os gobernos reaccionan cun extremo con outro e falta unha política meditada con mecanismos lóxicos de control que ten que haber, porque evidentemente todo fluxo humano ten que estar sometido a un certo control, non para frealo, senón para coñecelo, para manexalo mellor. Non, entre a demagoxia dun extremo e a demagoxia do outro non se fai esa política. Home, é certo que é un asunto dificilísimo de resolver, non estaba previsto, incluso as normas que existen internacionais non estaban pensadas para volumes de xente semellantes, e realmente os efectos estamos vendo na política, están cambiando o mapa político, están afectando, están alterando, distorsionando as decisións políticas de moitos países.
bueno, desde logo eu creo que ahora mismo é o maior reto da Unión Europea, a parte da cuestión do euro, que ahora está máis calmada, este é realmente o que teñen que resolver. Bueno, pois con esta consideración nos quedamos. Miguel Anxo Murado, un auténtico placer, como sempre, falar contigo, en vais facelo devagar, grazas a oportunidade que nos concede este premio Fran La Torre. Moitísimas grazas, de verdade, polo teu traballo e pola túa forma de pensar, un placer. A vosotros. Graciñas. Imos facer unha pausa, regresamos enseguida.